O Concello de Ribadavia aprobará unha liña de axudas de 30.000 euros para autónomos, hostalaría e viticultores. A Cofradía da Veracruz do Carballiño anuncia a cancelación dos actos da Semana Santa por segundo ano como a consecuencia da pandemia. Os resultados desta fin de semana poñen o Arenteiro como campeón do Grupo B de Terceira División. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos o informativo desta semana despois dunha ponte de 3 días a fin de semana de San Xosé, na que ademais houbo bastante confusión en canto a algunhas das novas medidas que comezaron o venres. Maside comezaba no nivel máximo de restriccións, pero para o resto dos concellos tiñamos novas medidas máis aliviadas, como por exemplo a ampliación do horario da apertura da hostalería ata as 9 da noite. Puidemos disfrutar do bo tempo, sobre todo a partir do sábado, pero un cambio tamén bastante importante e que, como digo, foi quizáis o que máis confusión xerou foi o número de persoas coas que podíamos reunirnos. Nos espazos públicos e no exterior están permitidas agora, dende este venres, as reunións ata 6 persoas non conviventes, e nos interiores, pero públicos tamén, ata 4. Porén, nos interiores privados, nos domicilios, están prohibidas todas as reunións que non sesan entre persoas que vivan xuntas. Despois, ao longo deste informativo, volveremos a falar destas novas normas para lembrarlles unha vez máis cales van a ser as normas que van a rexir, alo menos, os próximos días de esta semana. E comezamos, como sempre, facendo un repaso dos datos da pandemia do coronavirus na comarca do Carballiño. A vila do Carballiño volveu a crecer en número de casos e chegou hoxe aos 20 contaxiados. Maside mantén 13, os mesmos que tiña onte, e o Concello de Boborás baixa ata os 2 casos de COVID-19. Na comarca son 4 os concellos que están libres de COVID-19. Un deles, o de Piñor, saiu desta listaxe. A comarca sobe hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 37, unha cifra que se balancea pola evolución de Maside e do Carballiño. No Carballiño hoxe os datos soben ata un total de 25 máis que na xornada de onte. Maside mantén 13 casos, a mesma cifra dende o pasado xoves. No cribado realizado ese mismo día, o que acudiron 633 persoas das 900 citadas, só se detectou un positivo. Boborás acompaña a decisión do Comité Clínico de aliviar as restriccións cun descenso de casos continuado. Hoxe os datos manteñen a cifra de onte con 2 positivos activos. San Cristovo de Cea conta cun positivo, igual que a Piñor, que mantén un positivo dende o pasado venres, logo de levar tempo libre de COVID-19. E os demais concellos que quedan, Beariz, Oirixo, Punsín e San Amaro, están libres de coronavirus. Esta fin de semana ponte de San Xosé, pois houbo medidas máis aliviadas, sobre todo na hostalería, con esa ampliación do horario ata as 9 da noite. A fin de semana saldouse con 3 denuncias polo incumprimento das medidas, pero maioritariamente foron non por ese horario, senón polo incumprimento da hora do toque de queda. A Policía Local do Carballiño cualifica esta fin de semana cun festivo e coa apertura dos bares ata as 9 da noite como tranquila. Aínda así, segue a haber problemas co incumprimento da hora do toque de queda. Así, a fin de semana deixou 3 denuncias, un resultado bastante bo, dadas as condicións que se deron coa ampliación do horario. Outras das situacións que se segue repetindo é a acumulación de xente na porta dos bares. O xente nas rúas e o que se prevía pois foi pasando, é dicir, que entre o toque de queda, que sigue sendo as 10, e os bares que pechan as 9, só queda unha hora, entonces, bueno, era normal que algunha denuncia por incumplimiento do toque de queda iba a caer. E así foi, os compañeros pusieron 3 denuncias, que tampouco é moito. Pero, bueno, quizá o que cumpría valorar é se é prudente abrir os bares xusto o día de San José. Pero, bueno, aí xa nos temos que facer o que nos mandan, pero
evidentemente, para nos tíamos un servicio diseñado a principio de semana, coordinado tamén con Garda Civil e, claro, pensando que quixera manter certos horarios, e ao final, pues, hubo que cambiar os horarios dos compañeros para que os deles tirasen hasta máis alado toque de queda, e volver a coordinar con Garda Civil. Claro, isto fixo os jueves. O jueves foi cando tuvemos que remodelar todo o servicio. Pero incidencias tampouco houve gran cosa. Si é certo que houve alguna chamada por acumularse xente fora dos bares, a veces bebendo, a veces non bebendo, a veces fumando, outras non fumando, pero é a picaresca. Non montas a terraza e a xente acumulase como se fixo sempre a porta do bar. Entón, hubo que, en algún caso, dispersar. Pero non maiores incidencias, non foron cosas que... En canto aos locais hostaleiros, en xeral, estánse respectando as medidas que se deben cumprir neste novo plan de apertura segura, salvo casos excepcionais. Tamén se detectou o incumprimento do peche perimetral para acceder ao supermercado de Maside. Todos estes días atrás, as semanas pasadas, estuvemos inspeccionando os locales de hostelería, restaurantes e cafeterías, esas cosas todas, cando os aforos eran como eran, o 30% dentro, o 50% fora, ora cambiou, ora hasta o 70 dentro, 50 fora, perdón, hasta 70 en terraza, 50 dentro, e eu creo que bueno, salvo casos moi puntuales, pues que se está respetando. E logo é certo que é moito crítico, é moi fácil botar a culpa, aos bares, pero se é de algún supermercado que non está en Carballiño, que está en un ayuntamiento perimetrado, e como estaba o sábado, parece que ali non fai tan mesmo daño acá. Evidentemente, os ali non fomos, pero bueno, quero dicir que a responsabilidade, o que é responsable é tan responsable no supermercado, no banco como no bar, e o que non é responsable, pois non é responsable nunca. Pasamos agora a falar da comarca do Ribeiro. O Concello de Ribadavia presenta o máximo da comarca con 9 casos de coronavirus e destacamos Beade, que entraba esta fin de semana sen ningún contagiado despois de varios días e hoxe rexistra 6 casos. En esta comarca son 6 os concellos que están libres de COVID-19. Ribadavia presenta unha vez máis o máximo da comarca con 9 casos activos, pero un menos que na xornada de onte. Seguelle Beade, que pasou de non ter ningún caso a rexistrar 3 o pasado sábado e subir hoxe ata os 6 casos activos. Cortegada contan hoxe con 4 casos activos, un máis ca onte. Leiro conta cun caso activo, a mesma cifra dende o pasado sábado, logo de rexistrar 3 casos durante a pasada semana. E Arnoia, Avión, Carballeda de Avia, Castrelo de Miño, Cenlle e Melón están libres de COVID-19. O Comité Clínico porá mañá en revisión os concellos galegos, sobre todo os que aumentaron máis os casos nos últimos días, como por exemplo os concellos de Ribadavia, de Cortegada, de Beade ou incluso o Carballiño. Tamén vai aliviar as medidas, lóxicamente, dos que baixaron as cifras de COVID-19. Lembramos que o plan de desescalada contempla 4 niveis segundo a incidencia acumulada. Na provincia de Ourense, en nivel máximo por riba dos 500 casos por cada 100.000 habitantes, están Vilar de Bos e Maside, que son os únicos concellos dos que non se pode saír nin entrar salvo por causas xustificadas, coa hostalería pechada e coas reunións permitidas únicamente entre conviventes. No resto dos niveis, nos niveis 2, 3 e 4, pode haber mobilidade entre todos os concellos, independentemente destes niveis. A hostalería traballa, pero con distintos aforos en función da incidencia acumulada do municipio, e as reunións, que aquí é onde hai máis confusión, están permitidas nos lugares públicos ata 6 persoas non conviventes no exterior e 4 no interior, pero nos domicilios están prohibidas as reunións coas persoas que non vivamos. No nivel 2,
que son entre 250 e 500 casos, están a Mezquita e o concello de Boborás. No nivel 3, entre 150 e 250 casos por cada 100.000 habitantes está o concello de Coles. E no nivel 4, que son os que teñen unha incidencia de menos de 150 casos por cada 100.000 habitantes, están o resto dos concellos da provincia. Segundo os datos desta fin de semana, esta situación podería cambiar. Córtega da Ribadavia ou Beade poderían aumentar restriccións e, por outro lado, o descenso de casos de Boborás podería permitirlles aliviar as medidas ata o nivel 4, aínda que como para coñecer todos estes cambios e para facelos habería que agardar a reunión do comité mañá pola tarde. Galicia rexistra hoxe 92 contagios novos de COVID-19. As cifras xerais están a baixar, aínda que o fan de un xeito máis moderado. De feito, incluso esta fin de semana houbo algún pequeno repunte. O punto negativo da xornada o pon a presión hospitalaria. Hoxe aumentan os ingresos. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 92 positivos novos de COVID-19, facendo que restadas as altas, os datos totais pasen os 2.481 casos. A presión asistencial a nivel xeral en Galicia descende nas UCIs, con 8 persoas menos ingresadas ata as 49 e ingresa unha persoa máis no hospital ata os 215. Porén, na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras aumentan as persoas hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia, con 7 máis ata as 23, e mantense 2 persoas ingresadas nas unidades de cuidados intensivos. En canto aos contaxios, na área sanitaria de Ourense hoxe hai 8 contaxios novos. Restadas as altas, a cifra baixa nesta fin de semana en 2 casos ata os 153 totais. Galicia vai a continuar coa vacinación coa vacuna de AstraZeneca a partir deste mércores, despois de que a Axencia Europea do Medicamento asegurase que esta vacuna era eficaz e segura. E, ademais, tal e como hoxe anunciou o Goberno de España, esta vacina vaise administrar non só a persoas entre 18 e 55 anos, senón ata os 65. A partir deste mércores, as comunidades volverán a administrar a vacina de AstraZeneca despois de que a Axencia Europea do Medicamento reiterase que é segura e eficaz e que os beneficios superan os riscos, aínda que manteñen en seguimento unha trintena de tromboses raras detectadas, 25 entre 20 millóns de vacinados. O conselleiro de Sanidade galego, Julio García Comesaña, asegurou que o Sergasti dará de novo a aquelas persoas que non acudiron á chamada da pasada semana por fallo do sistema ou por determinados motivos de incompatibilidade, pero non por rexeitamento voluntario. Les informamos que mañá, día 23 de marzo, a unidade móvil de doazón de sangue vai a estar no concello de Castrelo de Miño. O autobús móvil para a doazón de sangue desprazarase na xornada de mañá a un único punto da nosa contorna e estará dende as 10 ata as 12 en Macendo, fronte ao centro de saúde, e dende as 12:30 ata as 2 da tarde no entorno do Club Náutico. A tempada de pesca comezou onte para todos os ríos galegos e con novidades, como por exemplo a excepción das tasas para a licencia de pesca para 11.000 aficionados. A tempada comezou onte domingo de xeito oficial na maior parte dos ríos galegos para preto de 37.000 afeccionados que contan coa licencia en vigor. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, recordou algunhas das novidades deste ano. A normativa actualizada en febreiro pretende procurar o relevo xeracional nun sector maioritario entre os 50 e os 70 anos. Referiuse á creación das escolas de río para inculcar a pesca entre a xente nova. Tamén recordou a exención da taxa para a obtención da licencia para os menores de idade e maiores de 65 anos. Si por algo se vai a distinguir este ano é porque este período de pesca comeza
con unha nova lei de pesca fluvial continental e, polo tanto, pois 11.000 pescadores, os menores de 18 anos e os maiores de 65 anos non van a ter que pagar as tasas correspondientes de licencia de pesca. Por que o fixemos así? Primeiro, porque son os maiores de 65 anos os mestres e aqueles que levan moitísimos tempo loitando polos nosos ríos. E tamén queremos pois facilitar que os máis xóvenes, os menores de 18 anos, se lles inculque ese amor pola natureza e pola pesca e, polo tanto, que teñamos remuda xeracional a través pois de formación, pero tamén da creación das escolas de río. Temos 30.000 kilómetros de ríos de augas pescables, dos cales 27.000 son libres. E este ano teremos ao menos 62 sociedades de pesca colaboradoras co medio ambiente que participarán en todo tipo de programas co fin, pois de vixiar os ríos, cuidar os ríos e facer pedagoxía sobre os ríos. Nalgunhas cabeceiras de montaña e en augas salmoneiras haberá que agardar o 1 de maio para retomar esta actividade. E outra actividade importante que se cancela este ano, a Cofradía da Veracruz anuncia de xeito oficial a cancelación dos actos da Semana Santa por segundo ano como consecuencia da pandemia. A Cofradía da Veracruz do Carballiño cumpre este ano o 14º aniversario do seu nacemento. O ano pasado foron os primeiros en Galicia en tomar a decisión de suspender os actos e celebracións da Semana Santa. Este ano vense na obriga de volver a suspender todas as actividades previstas tendo en conta a situación sanitaria. Esta Semana Santa, como afirman dende a Cofradía, será tamén diferente e vivida dende dentro. A pesar de non haber actos, fixeron un cartel baixo o lema "Unha mirada a un futuro lleno de luz", co desexo de que o próximo ano se poidan celebrar as procesións tradicionais. Dende a pasada semana comezaron xa as obras de derrubamento do ático do edificio que está entre a Alameda e a rúa principal do Carballiño. A empresa encargada do derrubamento deste ático ilegal ubicado na Alameda xa comezou a pasada semana a preparar estas obras. Será o Concello o encargado de executalas cun custo que ascende a preto de 30.000 euros e que posteriormente será trasladado ao seu propietario para cobralo. Esta problemática remontase ao ano 2009 e no pasado ano retomouse o proceso xudicial no que o propio Concello foi investigado por non facer que se executase o derrubamento da parte do edificio que non cumpre coa normativa. Feijóo estivo esta mañá de visita na Casa do Maior de Castrelo de Miño para facer fincapé na axuda que fan este tipo de establecementos á conciliación no rural. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, visitou esta mañá unha das casas do Maior situada no concello de Castrelo de Miño, onde destacou que estes pequenos centros de día supuxeron un avance histórico permitir por primeira vez a conciliación nos concellos do rural. Neste senso, apuntou que a Xunta vai a cuadruplicar a súa implantación durante este ano ao pasar de 20 a máis de 80 centros en toda a comunidade. O presidente sinalou durante a visita, na que estivo acompañado da conselleira de Política Social, Fabiola García, do alcalde de Castrelo, Abelino Pazo, que todas as persoas interesadas en poner en marcha un destes centros poderán solicitalo nas vindeiras semanas. Igualmente, lembrou que o goberno galego habilitou un investimento de 5,3 millóns de euros para achegar estas casas do Maior a máis xente. E seguimos en Castrelo, xa que a Xunta vai a colaborar co Concello nun estudo de viabilidade mineiro-medicinal na contorna do Encoro.
O vicepresidente económico e conselleiro de Economía, Empresa e Innovación, Francisco Conde, mantivo un encontro co alcalde de Castrelo de Miño, Avelino Pazos. Acordaron colaborar na realización dun estudo de viabilidade mineiro-medicinal das augas do Parque Náutico na contorna do Encoro. Establecerán unha axenda de traballo conxunta para identificar os pasos necesarios que deben adoptarse. A Xunta destaca as vantaxes coas que este municipio conta o ser concello emprendedor, tendo prioridade en axudas para impulsar a fábrica intelixente, o emprego de calidade ou o emprendemento baseado na innovación e no talento. O Concello de Ribadavia vai aprobar unha liña de axudas por importe de 30.000 euros para autónomos, hostaleiros e viticultores. O Grupo de Goberno presentou na comisión informativa un novo plan de axudas con 3 liñas: autónomos, hostaleiros e viticultura. Despois de aprobar os orzamentos para este ano, no próximo pleno pretenden aprobar unha liña de 30.000 euros para apoiar os sectores máis afectados polo COVID. Dende o Grupo de Goberno aseguran que queren que sexan unhas axudas nas que reciban máis os que máis necesitados estean e sen excluir a ninguén. Deste xeito, puntuarase máis os negocios con maior porcentaxe de perdas económicas polo peche, alugamento de local, número de empregados e cargas familiares. Aseguran que estas axudas aínda son un borrador e que tenden a man a colaboración de todos os grupos da oposición para facelas. O Concello de Ribadavia prepara un programa de actividades para esta Semana Santa con actividades creativas e de conciliación. Coa finalidade de facilitar a conciliación das ocupacións laborais e familiares, o Concello de Ribadavia oferta actividades de conciliación educativas e lúdicas en colaboración co Centro de Ensinanza Bolboretas e Estudio Arte, ambos no municipio de Ribadavia. Serán os días 29, 30 e 31 de marzo e 5 de abril, con actividades de conciliación para os máis cativos en horario de mañá, de 9:30 a 1:30, no Colexio Plurilingüe e con obradoiros creativos polas tardes a partir de 6 anos e sen límite máximo de idade, en horario de 4 a 7 da tarde. O prazo de inscripción ábrese mañá día 23 e deberán realizarse de maneira presencial no Centro de Ensinanza Bolboretas ou no Estudio Arte. A información completa pódese consultar na páxina oficial do Concello de Ribadavia. A empresa AEB Comunicación e Deseño vai a presentar esta fin de semana un vídeo que amosa como se viviu dende dentro a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia en pandemia. Esta empresa de comunicación e deseño elaboraron a peza Non vale parar, que trata de amosar a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia nunha edición especial marcada polo COVID. A peza estrearase o sábado 27 de marzo, Día do Teatro, no Auditorio Municipal da Casa da Cultura, 7 da tarde. O aforo coas novas medidas sanitarias o permite o 30%, aínda que dende a organización aseguran que durante os próximos días informarán de como se poderá reservar unha butaca. Se penso que en Ribadavia se asumen riscos e se penso que eles teñen medo de asumiren riscos. E as dúas preguntas son afirmativas. Este ano, realmente, o tema de como tendes controlado, como vai a seguridade, antes de mercar a entrada, foi unha das preguntas que se repetiu un 90% das veces. E outro dos sectores que máis está sufrindo os estragos da pandemia e da crise económica é o dos concertos e os espectáculos. Hoxe falamos cun que traballa precisamente neste medio, Alfonso Medela, profesor e músico do Carballiño. A pandemia limitou en gran medida a actividade diaria a que estábamos acostumados. O eido da cultura é o que máis limitado se está vendo, aínda que con limitacións de aforo determinadas actividades aínda se manteñen. Os concertos musicais foron os máis damnificados e polo de agora os que viven deles non ven que este ano sexa mellor co anterior. Para falar deste tema en primeira persoa, hoxe estará connosco no espazo de entrevistas de María Muleiro a Cotío, Alfonso Medela, músico e docente no Conservatorio do Carballiño. A ver, falase da hostelería e de todo, pero parece que o sector da música non
non se contempla como damnificado, pero realmente, bueno, xa non quero pensar, porque eu, bueno, pois diste mal que mal, pois eres profesor, tes quero dicir, un sustento, non? Despois, anímicamente, pois é outra cousa, porque eu sigo estudiando as horas ao día que estudiaba antes, pero non lle topas a veces moito sentido, porque claro, non tens onde aplicalo, faltaches adrenalina a que estabas acostumado, a unha media de, pois eso, 100 fechas ao ano, por decir algo, non? Me imagino que o sector máis castigado, o sea, me imagino, non sei a ciencia certa, que as orquestas, esta xente que só tiña eso, pois sí, estarán nun ERTE, tal, pero despois, como neste país se fan as cousas así a medias, pois, ao mellor, do que cobraban en realidad, o que poñía a nómina, e despois rebaixándolle, pois, bueno, ese sector sí que está fastidiado, e non lle vexo tampouco, ahora mesmo, que non sei, que vexas que vai respirar ese sector, porque quen contrata ahora mesmo a unha orquesta se non sabes o que vai pasar, estamos nunha incertidumbre total, co cual, pois bueno, dentro do malo son afortunado. Hoxe día 22 de marzo é o Día Mundial da Auga. Esta data ten como principal obxectivo crear conciencia na sociedade da importancia de coidar o que se coñece como ouro líquido e dar a coñecer a problemática dos millóns de persoas que non teñen acceso ao suministro de auga potable e as medidas urxentes que se deben tomar ao respecto para facer fronte a este problema. Este ano, máis ca nunca, púxose sobre a mesa a importancia da auga para frear epidemias e enfermidades infecciosas. Dispoñer de auga e xabón para lavar as mans é un privilexio. E hoxe, con motivo do Día da Auga, o Bloque Nacionalista Galego celebrou o seu cumio en Ourense, o carón do río Miño, oportunidade na que piden medidas enfocadas neste eido. A este cumio do BNG para presentar as propostas en relación co ciclo da auga e a economía circular que entendemos que poderían ser financiables con cargo a esos fondos europeos de recuperación. Unha presentación que facemos en Ourense con toda a intención e simbolismo, tanto pola data elexida, o Día Mundial da Auga, como por o lugar, a beira do Miño, porque precisamente nesta cidade está o campus da auga e desde o convencemento que temos de que a ciencia e a investigación son os motores de futuro, tamén en todo o que ten que ver coa xestión dun recurso que é esencial e estratégico como a auga. Facémolo a beira do Miño, o gran río que atravesa Galiza en diagonal, que é unha fonte de biodiversidade e de riqueza que hai que coidar e dinamizar. A auga é un elemento estratégico, un recurso esencial para a vida e para a actividade económica e temos moi claro que este é un dos grandes debates que hai a nivel internacional, como se vai xestionar a auga e que desde logo o noso futuro pasa por ter unha boa xestión da misma, tendo en perspectiva que este é sempre un recurso limitado e finito. Por iso, o BNG considera estratégico e prioritario a protección, conservación e boa xestión da auga. Esta visión é aínda moito máis evidente tendo en conta as previsións do cambio climático que poderían afectar especialmente a provincia de Ourense, como xa vimos que está sufrindo episodios de intensas secas que impactan dunha maneira moi forte no sector agrogandeiro. En deportes, os resultados desta fin de semana poñen o Arenteiro como campeón do Grupo B de Terceira División. Tras empatar o Arenteiro co Club Rápido de Bouzas 2-2 e perder o Arosa diante do Ribadumia, os verdes xa son matemáticamente campións do subgrupo B do Grupo 1 da Terceira División. O partido de onte domingo puxose moi cedo favorable para os do Carballiño, que aos 3 minutos de encontro anotaban o 0-1, o transformar Renan Zanelli unha pena máxima. Na segunda parte, o 0-2 logrouse grazas a Javi Pazos, que colocaba
na rede o centro de Víctor Emil. Un penalti moi protestado polos de Fran Justo poñía o Bouzas no partido. Alex Rey anotaba o 1-2 e no minuto 95 Zanelli anotaba en propia porta o 2-2, o que provocou que dependesen do resultado do Arosa para celebrar o título. O equipo de competición da Escola do Gimnasio Madocan trouxo 9 medallas do Campeonato Galego de Kickboxing. O equipo de kickboxing da Escola Madocoan volveu do Campeonato Galego con notables triunfos. Lorena da Silva trouxo 2 ouros en kick light e light contact. Alberto Alonso, ouro e bronce respectivamente. Marcial Sánchez, prata e bronce. Uxía Teixeira, ouro e prata. E Roe Daín, bronce en kick light. Parabéns para este equipo. E ten que ver cos deportes, pero tamén cos sucesos, o roubo dun rolo de céspede artificial que se ia instalar no campo do Salamonde en San Amaro. Está valorado en 5.000 euros. Este pasado venres tiñamos coñecemento por parte da Garda Civil da detención dun veciño de Sinzo de Limia por este suceso. Un home de 40 anos, veciño de Sinzo de Limia, foi detido como presunto autor dun delito de roubo dun rolo de céspede artificial no campo de fútbol do Salamonde, en San Amaro, equipo que actualmente está en categoría de segunda división autonómica. O rolo de céspede está valorado en 5.000 euros, segundo informa a Garda Civil. Despois das temperaturas frías que tivemos este pasado venres, día de San Xosé, o calor abriuse paso dende o sábado e non para de subir. Hoxe chegamos aos 21 graus de máxima e mañá martes continuaremos no Carballiño cunha xornada solleira con ceos despesados e con temperaturas altas ata os 21 graus. As mínimas van a subir ata os 4 graus de temperatura. En Ribadavia, como sempre, un chisquiño máis. Para mañá martes teremos en Ribadavia unhas temperaturas máximas que chegarán aos 23 graus, como hoxe, e as mínimas tamén van a subir ata os 6 graus de temperatura, ceos completamente despexados e solleiros. Con este inicio de primavera caloroso rematamos este espazo informativo. Agora, como lles anunciamos hai uns minutiños, lles deixamos co programa de entrevistas de María Muleiro. A Cotío, neste caso, vai a falar co profesor e músico do Carballiño, Alfonso Medela. Se queren seguir estando a última de todo o que acontece no Carballiño en todos os concellos da nosa contorna, teñen que acudir á nosa página web www.badalnovas.com ou tamén poden facelo dende a nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá.